Que tal? Moi boas tardes e benvidos un día máis a esta que xa saben que é a súa casa. Saben que nos habitualmente os luns non temos programa, tampouco o imos ter este vindeiro luns, pero é 17 de maio e por iso hoxe o que queremos é celebrar con vostedes na mirande parte deste programa o Día das Letras Galegas. Imos a falar moito a continuación de Xela Arias, pero saben que vostedes, ademais coa choiva que imos a ter mañán, o poden celebrar tamén na súa casa. A volta da esquina, seguro, teñen unha librería e a volta da esquina poden atopar moitos dos libros que hai de ou sobre Xela Arias. Por exemplo, este Darío a Diario, un libro de poemas dedicado ao seu fillo que ofrece unha visión da experiencia da maternidade ou a denuncia do equilibrio, publicado en 1986 a contracorrente da poesía galega daquel momento. É un libro que nos din rabiosamente contemporáneo. Temos a poesía do retrato, máis de 40 retratos realizados por Xulio Gil en diferentes épocas de Xela Arias, combinados cunha escolma dos seus versos. Por suposto, Intempériome, o derradeiro libro de poemas publicado por Xela Arias, foi en 2003, o temos neste caso reeditado en Xerais. En Galaxia temos, por exemplo, Non te amola, un libro inédito da autora publicado de forma póstuma. A súa primeira achega a narrativa, un texto que é unha biografía emocional dunha infancia que se proxecta cara aos nosos días. Como novidades editoriais, temos tamén textos para achegarnos a autora, como por exemplo Xela Arias, Os territorios da liberdade, de María Xesús Nogueira. Xa este mes con Xerais, e trátase dun libro divulgativo sobre a vida e a obra da autora. E en Galaxia, de novo, temos Intempestiva, unha biografía literaria de Xela Arias, escrita por Monse Pena Presas, a que podemos saudar. Monse, que tal? Moi boas tardes. Bo día. Oi, agradecémoste moitísimo a túa presencia, porque, bueno, estamos xa a venres, achégase o Día das Letras Galegas, e sei que son moitas as chamadas, as intervencións que estás tendo estes días para falar non só do teu libro, senón da figura da autora. Sí, creo que a figura da autora está suscitando moitísimo interese, quizáis máis que outras veces. Entón, todas as persoas que traballamos arredor da súa figura, pois, estamos un pouquiño ocupadas estes días, pero é un placer estar con vos. Que menos mal que os demos a vos. Contame, como te mergullas ti nesta historia? Pois, en realidade, a miña biografía foi un encargo da editorial Galaxia, do seu director xeral, de Francisco Castro. Tiven a que facer nun prazo de tempo moi curto, porque a Academia este ano pois anunciou a quen se dedicaban as letras máis tarde do habitual, e foi un tempo de entrevistas a contracorrente, a familiares, compañeiras de traballo, amigas e amigos, e un tempo tamén de moita biblioteca, non? Como se fai habitualmente unha biografía. Monse, ela era de Sarria, pero era viguesa. Sí, Xela Arias levaba en Vigo dende os 7 anos, non? De aí que a súa poesía pois fora calificada moitas veces como poesía urbana, porque as viguesas e os vigueses ides a topar rúas, bares e lugares comuns a todas vos, non? Ela viviu no Vigo da Movida, un Vigo moi moderno, un Vigo que xa era contracultural ou que xa era bueno, un lugar onde a cultura era moi importante. Entendo que isto tamén se nota na súa poesía e por iso a calificamos, a calificades sempre de poesía moderna, non? Non, sí, moderna era moitísimo. Non só pola contraposición de imaxes que fai, polo emprego dunha certa animalidade ou por como xogaba coas palabras ou coa sintaxe. Eu diría que máis que moderna, Xela era profundamente contemporánea, non? E por iso coido que os seus versos funcionan tamén co público máis novo. Unha muller, bueno, era profesora, era editora, era profundamente galeguista, era unha muller que falaba en galego dende a súa infancia. Hai un texto escrito polo seu pai, creo que cando ela tiña 7 anos, que se titulaba algo así como Xeliña fala galego, precisamente para defender ese uso de idioma culto, non? Sí, Valentín Arias, que era o seu pai, era un home moi comprometido co galeguismo, en xeral toda a familia o estaba, non? Entón, ela en diferentes entrevistas ten dito que, primeiro, fala galego
que a súa lingua do ámbito familiar e que despois fala por convicción ideolóxica, non? Este texto que me dicías antes escribe o pai para as festas de Sarria, conta unha anécdota de que unha dependenta se sorprende moito de que lle falen galego a unha nena tan guapa, filla dun mestre, non? Aí temos prexuízos sociais, prexuízos machistas funcionando, pero vaya, eran os anos 60, era un pouco que había, por desgraza. Logo aí tamén estivo Xela nun futuro, non? Que utilizaba tamén a poesía para cambiar as cousas, esa era a súa visión. Vai, eu creo que a poesía para Xela era un traballo de creación moi íntimo, pero ela tivo moitísima implicación con diferentes causas sociais do seu tempo, como puido ser, por exemplo, a catástrofe de Anacrastis ou a guerra de Irak, que foron dúas das cousas nas que máis se implicou. Pero, como me decía unha amiga súa, cando entrevistei a Ana Iglesias, a Xela nada do mundo lle era alleo. Eu penso que iso se pode ver perfectamente nos seus versos, pero tamén no seu activismo entendido nun amplo espectro, non? Estamos a celebrar o Día das Letras dedicado este ano a unha muller, que morreu moi moza, que de seguro, inda que fixo moito, unha escolma dos seus textos, os citábamos, fai un ratiño, todavía tibera moito, podería ter feito moito, non? No mundo da literatura e no mundo editorial tamén. Non, sen dúbida, Xela morre con 41 anos, entón quedaba media vida literalmente por diante, non? Como xa dixestes antes, eu creo que hai que reivindicala como unha das primeiras editoras profesionais en galego, pero é certo que cando ela falece, ela xa é profesora, xa sacara a súa plaza de profesora 5 anos antes, e as súas colaboracións con o mundo editorial eran máis puntuais, se ben seguía, por exemplo, traducindo, non? Algo que facía dende os 20 e poucos anos. Como crees que estamos tratando na súa cidade en xeral nos actos que se están programando para estes vindeiros días ao longo de toda Galicia, co que te pudeches achegar a súa persoa a través das súas amistades, dos seus colaboradores, da xente que traballou con ela? Como crees que tería visto esta programación cultural que se engloba ao seu redor? Eu creo que lle tería gustado moito, sobre todo porque onde, por exemplo, que presentei Intempestiva e en Vigo na libraría Cartabón, pois os libreiros me dicían que non recordan un ano das letras galegas tan exitoso a nivel vendas. E penso que esa necesidade de levarlle o libro galego a maioría das persoas, pois teria feito moi feliz a Xela, non? A última, Monse, como escribes Intempestiva? É dicir, como se fai un libro sobre unha persoa real tan de actualidade da que sabes que van a seguir falando moito e que ademais a súa lectura consiga ser amena a chegarnos non só a súa literatura, senón a súa persoa? Pois creo que se fai, como vos dicía antes, con moito entusiasmo, revisando moita hemeroteca, falando con as persoas que estiveron presentes na vida de Xela, e, por suposto, lendo a súa obra, non? A partir de aí, como biógrafa, comezas un diálogo moi intenso coa persoa biografada, non? Que é unha especie de homenaxe, pero, sobre todo, de conversa, que non acaba e que ti plasmas o mellor que podes no libro. Podemos ser partícipes desa conversa nese libro Intempestiva, unha biografía literaria de Xela Arias, escrita por Monse Pena Presas, a que agradecemos de novo a súa presencia. Monse, grazas. Grazas a vos sempre. Unha aperta enorme. De seguida, toda a xenda cultural que volve a ver moita na cidade de Vigo e na área metropolitana, pero antes tamén algúns apuntamentos sobre este Día das Letras Galegas que se vai a celebrar en Vigo, pois, con diferentes citas como, por exemplo, as que trae o Concello de Vigo.
Nació en Sarria, pero en Vigo desarrolló la mayor parte de su vida y su carrera. Por eso la ciudad se vuelca este año con la programación de las Letras Galegas, con exposiciones, actos, música e innumerables actividades culturales en torno a Xela Arias. También homenajes como la placa que este viernes se descubrirá en su casa. Además, este fin de semana y hasta el lunes se intensifican los actos institucionales. Para el domingo 16 de mayo, un concerto de Letras Galegas de la Montaña Pico Imperio, no Auditorio Mar de Vigo, conxuntamente co Consello de Cultura de Vigo e o propio Concello de a Cidade. Faremos unha recepción para a sesión académica de a Real Academia Galega que queremos facer aquí no Marco. Las actividades para el público infantil y juvenil a través de las historias de la poeta estarán presentes también en las próximas semanas con citas en el Verbum, el Auditorio Municipal o en la Neira Vilas. Y presente también la música con un ciclo de conciertos que se inicia este 15 de mayo en Beade. Iniciaremos el ciclo de conciertos de música de letras galegas, Vencerse e Cousa de se tratar, con Fernando Abreu, con Pablo Carrera, con Mónica Denut e con Rol Fernández. Pero ao mesmo tempo, un ciclo de concertos, Orquesta 430, Rodrigo Romaní, Orquesta Clásica de Vigo, Coral Casablanca, Corais de Vigo, Bandas de Músicas de Vigo. A la exposición da Casa da Cultura Galega, ya abierta, se sumará además otra en el Verbum, con fotografías de Xulio Gil y poemas de Xela Arias. Estará abierta todo el segundo semestre de este año. Moita música tamén, como ven, desta programación e non imos a deixar a música e tampouco a Xela Arias. Estamos fartos de dicir que esta muller era viguesa, pero en realidade naceu en Sarria e ali tamén reclaman un anaco, como non pode ser da súa figura. Precisamente nos vamos a trasladar a Lugo para saudar a Eloi Caldero. Eloi, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Porque ti te este encargado de este libro CD con música, con poemas de Xela Arias. Están acostumados a que a xente intente musicar os poemas en música lenta, imos a decir así, a ti Xela te soa rock. Sí, soame a rock porque eu sabía do seu interese de Xela polo rock. Nos 70 fixen o primeiro grupo de rock galego da historia e cando organizei o Xacobeo, todo o tema do Xacobeo 92, unha das accións que fixen foi unha serie de recitais de poesía por todo o país e a ela chamena para que recitara en Salceda de Caselas. Se contamos todo un día xuntos falando de, bueno, pues das letras de rock, como nos tocaba tocar a rock e toda esa historia, pois tenía moito interés e quería, me gustaría ter sido letrista de rock. E isto foi un pouco que me levou a facer en clave de rock este disco. Sempre cando fixera o de María Mariño, fixera en clave de Bossa Nova, pero aquí tiña que ser sí, rock, porque era o que ela tenía, e de algún xeito convirtiuse, non só por mí, sino por outros grupos que tamén, e artistas que musicaron poemas dela, en letrista de rock. Ainda que ela non o poida, sí, o poida ver. Ollo, María Mariño, xa mencionaste ti, Álvarez Blázquez, Piñeiro, non é a primeira muller ou home, a primeira persoa a que se lle dedica as letras galegas, que ti musicas, pero precisamente por ser de Sarria e tamén por ese coñecemento persoal, entendo que este é un disco especial. Sí, absolutamente. Hai un pouco de idea nunha conversa en Sarria coa Concelleira de Cultura e o alcalde. Bueno, estábamos falando de outra historia e xurdiu esta posibilidade. Normalmente todas as letras galegas, cando se dedica ao persoeiro, pois a Real Academia Galega nomea en xullo. Isto estábamos falando en febreiro, co cual empezamos a mediados de febreiro para telo agora, co cual foi unha cuestión de moita rapidez, non había que perder tempo, e iso tamén nos levou, bueno, de que estuéramos moito máis en contacto os textos e todo, porque non había posibilidades de demora, ou se facía ou non se facía, porque os tempos son, non? Cando faz un disco normal, bueno, se non sae en primavera, pode sair no outono, pero isto, se non sale para as letras galegas, pois non ten moito interés.
Eloi, bueno, xa nos confesaches que a Xela teríalle gustado escribir cancións de rock, pero claro, estes poemas que les tiña, que la tiña escrita non estabas pensados para eso. Eu entendo que, bueno, moitos poemas de Xela teñen unha métrica complicada, porque os versos non teñen a mesma duración que o que se busca para, bueno, pues para facer as cancións precisamente. Isto influiu na túa escolma de poemas? Porque sí, normalmente eu xa coñecía lógicamente a obra de Xela e que máis xa caía para rock son estes dous libros, Denuncia do Equilibrio e Tigres como Cabalos, non? E, bueno, pois, pues, tens que ir lendo e ver onde está o ritmo do poema para poder ir colocando as frases da música e logo, bueno, non é só isto, porque estamos falando de que é complicado, non é como a Bossa Nova, que é moito máis sinxelo, porque podes acentuar en diferentes sitios. Aquí hai que unha cuestión moi rítmica e necesitas que cuadre todo, sobre todo porque tiamos pouco tempo. O traballo que fixemos foi un traballo arduo e en un tempo mínimo, o sea, porque había esa premura. Por lo tanto, de algún xeito, houve moito máis contacto cos poemas, non é como cando faz unha cousa devagar, que bueno, collelo, deixalo e tal, non, aquí había que estar encima del e, pues, desde que nos fixemos, Miguel, o productor e eu, a traballar no tema, foi seguido durante dous meses sin apartar a vista do tema. Bueno, pois mestura deses dous libros, se xoga co título para titular este libro, disco Equilibrio dos Tigres, e quero recalcar el libro tamén, porque teñen eses textos musicados de Xela, ademais en clave de rock, unha escolma interesantísima, pero ademais teñen os textos de diversos persoeiros moi relacionados co mundo de literatura ou coa propia Xela, para coñecer algo máis da súa vida e da súa obra. Eloi, quédame unha única pregunta e moi breve. Viña, podemos escoitar, podemos adquirir xa este libro disco, pero entendo que tamén vai a poñerse sobre os escenarios. Algúnha cita que te achegue a Vigo? Sí, de momento en Vigo non temos, íbamos tocar mañá en Lugo, pero suspendemos que íbamos tocar fora, na parte Rosalía de Castro aquí en Lugo, pero suspendeuse por mor de que hai choiva. Vai diluviar, sí. O Concello adiouno para o día 29 e deste mes, o sea, o sábado 29 e o 27 de xuño fecharemos as festas de San Xoán de Fabien con este disco e logo, bueno, pues, vamos a mover a partir de outubro por todas as salas de Galicia, por salas de concertos de Galicia, para escucharlo e que bueno, que todo a xente que lle interese para ver en directo en diferentes lugares de Galicia, yo supongo que digo, seguro que vais a ser un día. Pois senón antes, a partir de outubro agardámoste aquí, ademais seguro cunha situación moito millor, así que a ver se podemos ter un contacto presencial. Eloi, moitísimas grazas. A vos por chamarnos, moitas grazas. Xa saben vostedes que cada venres repasamos a axenda cultural, en outubro falaremos de seguro de Eloi Caldeiro dentro de ela, de momento que temos son estas citas. No Terraceo temos a Andrés Suárez, hoxe e mañá, ás 8 da tarde. Máis música porque na Sala Rebullón están de aniversario e celebran con concerto con ITH e The Broke, o sábado, ás 6 da tarde. No Teatro Ensalle, antes de que llegue la bestia, danza baixo a dirección de Pedro Fresneda. Na Juan Compañel, ímonos a unha biblioteca para peques mañá ás 12, 8 pasos, 8 versos. E tamén para os máis pequenos, na Sala Ártica, dentro do Festival Articlown, temos a Saco Circo Show, o sábado ás 6 e o domingo, en doble sesión, ás 12 pola mañá e ás 6 pola tarde. E rematamos o domingo tamén cos máis pequenos, co concerto O Soño dos Golfiños, do Grupo Golfiños no Auditorio Municipal a 1 do mediodía. E na nosa xenda imos a facer un viaxe tamén ao sur da provincia de Pontevedra, imonos a Guarda e saudamos o seu alcalde Antonio Lomba. Que tal, moi boas tardes. Hola, boa tarde. Moi benvido, levamos medio programa xa falando da programación cultural en torno ao Día das Letras Galegas. Entendo que aí na Guarda tamén tedes algunha cousa preparada. Bueno, pois aquí temos algunha cousa preparada. E ademais nos temos moito aprezo a Xela Arias porque ela
durante unha época traballou aquí no Instituto da Sanguiña. Entonces, bueno, dentro do Departamento de Cultura estuvemos organizando actividades en relación a Xela. Qué cercana, para área de Vigo, tamén para o Concello da Guarda, a figura de Xela Arias, este Día das Letras Galegas, que falando de mocidade, de público infantil ou de infancia, se queres, parece que comenzaron xa as obras da nova escola infantil no municipio, un dos que tamén vai crescendo, vai necesitando novas prazas. Pues empezaron, a verdade, que chegou, costou chegar hasta aquí, pero bueno, por fin vemos que xa empezaron esas obras, xa se produciu o derribo parcial do antigo edificio, das antigas escolas de mestres do Manuel Rodríguez Inde, e agora, pois, empeza a obra en sí, de reconstrucción. E a verdade que, bueno, un sinte satisfacción, porque despois de anos de insistir, de traballar, de redactar proxectos, de modificálos, de facer xestións diante da Xunta, pois chegar hasta eso, a ver unha meta, non? Por fin vemos que vamos a conquerir esa meta de conseguir duplicar as plazas de escola infantil públicas na localidade, que nos fan moita falta, que fan moita falta porque seguimos tendo lista de espera. E, bueno, esperemos que todo discurra con normalidade, que podamos ter un plazo razonable. Esperamos, a ver, sendo optimistas, podía ser para o curso 22-23 ter a escola rematada e que as familias podan disfrutar desa escola e podan conciliarlo. Alcalde, falando de negociación con outras administracións, pendientes moitos veciños desa senda de circunvalación no Monte Santa Tegra, avanza? Bueno, eu espero que sí. A verdade é que eu estuve falando dela bastante con infraestructuras da Xunta. Eles, bueno, dixeron que iban a cometer unha serie de sendas, que iban a cometer sendas na zona do Baixo Miño, que, bueno, dice que van a cometendo sendas por zonas, que ahora lle tocaba o Baixo Miño. Nos demos esta senda como prioritaria. Estuvieron preguntándonos las características, las necesidades, fixemos yo una boa memoria, una boa justificación da necesidad de esa senda, porque une, además de unir distintas infraestructuras públicas, une una parroquia que ten 1000 habitantes coa Vila da Guarda, que ahora mismo, por ser un mal arcén o que as une, yo espero que nas próximas sendas que se construyan, que construía a Xunta aquí na zona do Baixo Miño, entre a nosa tamén. Estamos a espera de noticias porque isto é, a verdade, que é moi breve. Estas conversas fai pouco que as tuvemos. E, bueno, sei que está incluída nese plan de sendas da Xunta de Galicia. Espero que salga adiante, por suposto. Falando do Monte de Santa Tegra, un dos grandes atractivos da Guarda, xunto co mar, un municipio moi turístico, por onde ademais pasa o Camiño Portugués na costa, entendo que, ollo, está en nivel baixo, estaba despendentes tamén destas aperturas de restriccións para poder seguir recibindo visitantes. Pois sí, a verdade é que xa estamos notando este nivel baixo porque sabes que a xente, bueno, apetece lle moverse, apetece lle facer esas excursións de proximidade, e a verdade é que o Monte Trega, como espacio natural que é, zona arqueolóxica é, que é, e por seu atractivo paisaxístico, representa un bon lugar a onde achegarse. Xa estamos notando unha afluencia de visitantes importante para a situación pandémica que temos. A verdade é que quedamos un poquinho sorprendidos en principio por a afluencia de visitantes que tiñamos. Aquí sempre son benvidos, o Monte Trega é un sitio seguro, é un espacio totalmente aberto, bueno, e o resto da Guarda, sobre todo Trega, a zona do Esteiro, máis o Porto, son sitios abertos que a xente gusta moito de vir, bueno, xa estamos notando, así que se empezaron, así que deixamos de estar perimetrados, ¿no? Pois xa o notamos, e supoño que agora que se abre un poquinho máis as restriccións. Xa notamos moito este fin de semana pasado que temos moitos visitantes portugueses e na medida en que non temos o peche xa da comunidade autónoma, pois imos a notar o
máis, claro. Alcalde, verdade, a fronteira, levamos xa máis dunha semana con esa fronteira aberta, sempre nos fixamos, ás veces, no informativo en municipios como Tui, Tomiño, Salvaterra, por aquelo da Ponte, pero tamén unha importante relación con Portugal a que ten a Guarda. Sí, sin dúbida, a ver, nos temos a mesma relación, non temos Ponte, de momento non temos unha comunicación tan directa como poden ter eso, Salvaterra, Tui ou Tomiño, pero moita xente da Guarda, que vive na Guarda, traballa en Portugal, e logo tamén somos visitantes asiduos, chegámonos ali a mercar, a tomar un café, a facer turismo, a facer moitas actividades, o mesmo que moita xente de Portugal se achega aquí. Estamos acostumbrados a unha fronteira totalmente permeable, para nós foi moi traumático, tanto para os traballadores, que foron os máis agraviados neste peche parcial das fronteiras, como o resto da cidadanía, tanto portuguesa como galega, que estamos acostumbrados a unha fronteira moi, moi permeable, prácticamente inexistente, a facer vida do outro lado, e bueno, tuvemos que renunciar a eso, e a verdade que con bastante pesar, e eu creo tamén con unha repercusión económica moi importante, ¿no? De feito, bueno, vamos a presentar unha moción no próximo pleno reclamando que se fixe tamén na fronteira a aplicación de los fondos europeos para compensar un pouquinho esta repercusión que tuvo na economía o peche da fronteira. Nunca os alcaldes e alcaldesas do Baixo Miño estiveron tan unidos por un frente común como este, non? Certo, sí, porque éramos de todos os partidos e estábamos todos de acordo que non tiña... Non nos llevíamos sentido, seguimos sin verlo, creemos que foi unha decisión de alguén que non coñece a vida na fronteira, a vida que levamos nós, e logo tampouco nunca nos explicaron, nunca nos deron explicado as razóns sanitarias que levaron este peche de fronteira. Sabíamos que noutras zonas de Europa, por exemplo, entre Bélxica e Holanda, que tamén teñen unha fronteira moi permeable, non se estaba producindo este peche de fronteiras e nunca entendemos por que se produciu aquí. Alcalde, por certo, que creo que teñen posto en marcha un proxecto importante de eficiencia enerxética con fondos tamén da Deputación. Os concellos tamén teñen que seguir mirando cara adiante en busca de, bueno, melloras enerxéticas como esta. Bueno, sí, vai máis alá para a Deputación. Agora mesmo, por unha parte, executa a Deputación un cambio de alumeado de unhas zonas, e as zonas donde non actúa a Deputación, actúa o Concello, e vamos a cambiar absolutamente todo o alumeado do municipio por alumeado LED, o que vai a significar, desde o punto de vista económico, un grande aforro para o Concello, pero desde o punto de vista medioambiental, un grande aforro enerxético, camiñando, como ben dices, hacia bueno, un planeta, bueno, atenuando o cambio climático e hacia un planeta máis sostible, que eu creo que tamén as administracións locais debemos facer todo o posible, poner o noso grande área, así como os ciudadanos, para cuidar o noso planeta, que boa falta de para. Alcalde, vou a rematar case como empecéi, falando de cultura, que sabe que neste programa ten un espacio especial. Sabemos que a Guarda é un municipio moi cultural, sobre todo nos meses estivais, temos moitas citas. Non sei se agora que camiñamos hacia esa nova rara normalidade, podemos recuperar axendas tamén e citas para os veciños e os visitantes. Sí, bueno, pues nos estamos traballando nela, tanto no eido turístico como no eido cultural, que eu creo que son dúas grandes ramas que camiñan paralelo, ¿no? Estes días, no equipo de goberno, entre os concelleiros do equipo de goberno, é do que máis falamos, ¿no? De recuperar a xenda, de ir programando aqueles eventos que se poidan realizar, se empezamos a ter cine, se empezamos a ter teatro, se empezamos a ter relacionado con letras galegas, espectáculos de poesía, e tamén vamos a no eido turístico, pois empezamos a falar dunha nova fórmula para a festa da langosta, en la que non podíamos ter a carpa, si buscar unha forma de saltar a festa da langosta, e dos temas principales que estamos falando agora xa cara ao verán. Sabemos que estamos nun momento moi cambiante, que dun día para outro, dunha semana para outra, cambian moito as, digamos, as restriccións sanitarias que temos, non podemos programar, digamos, a moi longo plazo, estamos vendo, non? Pero sí, temos aí unha programación, digamos,
moderada, sempre cos protocolos sanitarios, porque creemos que a través da cultura, a través do turismo, temos que impulsar a economía e temos tamén que animar a xente, temos tamén que alentar a xente para salir deste estado de ánimo que eu creo que nos está facendo mal a todos, de aillamento, de pesadumbre que temos, ¿no? Porque creo que temos que recobrar a normalidade, pero a normalidade, ademais de na economía, nas relacións humanas, que son moi importantes. O Gaya, alcalde, entendo que é demasiado cedo aínda para falar dunha gran romería como a das festas do monte. Bueno, non temos, sí, como te digo, non temos decisións tomadas respecto a algunhas cousas, por exemplo, sobre a festa do monte non temos aínda ninguna decisión tomada. Eu entendo que agora mesmo non se podría facer a festa do monte, pero non sabemos que medidas ou como vai evolucionando, sobre todo, a vacinación de aquí a lá, e que medidas vai a recomendar a Xunta. Entón, vamos, temos pendiente agora esta semana, que ben, faremos unha reunión cos sectores máis afectados, que sería a Comisión de Festas máis as bandas mariñeiras. Estamos programando esas reunións un pouco para explicar o noso punto de vista na medida que se poida, porque non é fácil retrasar as decisións que tomemos sobre a festa. E digo que é difícil porque unha festa da envergadura, a festa do monte, necesita moito tempo de preparación, non se pode improvisar e decidir o fin de semana anterior facer ou non a festa. Non? Hai que pensarlo con tempo, non sabemos isto, sabemos que ese é o gran problema, pero ainda non hai unha decisión tomada en ningún sentido. Alcalde, pois quedamos pendentes, seguimos falando así como se vai achegando a data. Moitísimas grazas, como sempre, por ter acudido a nosa chamada. Bueno, un placer, gracias a vos por darme a oportunidade de falar neste foro. Bueno, esperemos que todo vaya evolucionando con normalidade, que todo vaya evolucionando a mellor e que a próxima vez que nos atopemos incluso podamos ter un contacto presencial. O Gaya, unha aperta enorme. Moitas gracias a vos, unha aperta. Señoras, señores, a vostedes tamén unha aperta enorme. Disfruten da fin de semana da Ponte, sobre todo das letras galegas. Un bico.